Problemas de convivencia e inseguridade é o que denuncian no barrio coruñés de Labañou. Din que dende hai un par de anos a rúa Educación se converteu nun punto moi conflictivo, Reyes. Sí, berros, pelexas, roubos e mesmo ameazas de morte. Este é o día a día que lles toca vivir aos comerciantes e veciños da zona coñecida como Cidade Escolar, onde está o conservatorio, a Escola de Idiomas e tamén a UNED. No barrio contan que detrás deste problema está a presenza de dúcias de toxicómanos que desde primeira hora do día acoden á zona a consumir alcohol e outras substancias na vía pública. Desesperados, así din estar os veciños e comerciantes desta zona chamada Cidade Escolar. Inseguridade, porque hai eso, acoso incluso a rapaces que salen do propio conservatorio. Niños pequeños que paran aquí en el bar tienen miedo de cruzar, los padres le dejan aquí y luego marchan porque era seguro de que solo era cruzar la calle y los niños no quieren, porque se sienten inseguros, porque están siempre allí montando jaleo entre ellos. De hecho, problemas de gente que ha muerto, de cuchilladas, de que se ponen a gritar. Pelexas entre eles, consumo de alcohol e outras sustancias desde as 9 da mañá, non respeto por naide, nin xente maior, nin rapaces. Maior, 50 persoas, 40, 50. Inseguridade, claro. Lo que quieras, policía, que al final me lo cargo y cuando vengas está muerto. O vídeo gravouno un veciño hai escasos días. Intres antes, un toxicómano pedíralle cartos a un rapaz de 13 anos. Entón, o neno non lle deu cartos, entonces amenazou de morte. E gracias que apareceu un veciño e colleu ese rapaz e quitouno de aí. E chamaron á policía. O veciño foi, axudou ao rapaz, e este amenazou de morte a él, ao rapaz, que non pode ser. Estamos falando, me parece que eran as 4 da tarde. Contan que nos últimos tempos o problema se agravou. Hay unos jardines y ahí ellos duermen. Bueno, duermen y hacen de todo, claro. Y entonces, claro, ya ha venido la policía varias veces, pero no hay manera humana de solucionarlo. Sentimos miedo porque nos amenazan. Es una zona que a las 8:30, ya en invierno, es muy oscura. Mucha gente mayor que también han tratado de robarle en la esquina, le han robado y van algunos armados con navaja. Entonces, en Cádiz le roban la mitad de las veces el vino, luego se emborrachan ahí, claro. Más control, más policía, que nos sintamos seguros, que no tengamos que llamar y cuando ya vengan, pues no pasa nada. Lamentan que só os días de chuvia son os que poden respirar un pouco aliviados.